porque hai a morte igual a todos, sino porque hai persoas que fan ben o mundo, que fan mellor o mundo, e hai outras que fan mal. Hai trampas, matallazos, etcétera, que por desgracia pois son os que alguén pon aí. E para falarvos de Francisco Miguel, temos un auténtico luxo, un privilexio, que é contar coa presencia do meu querido amigo, admirado amigo Miguel Anxo Fernambello. Para mí falar de Miguel Anxo pois, é realmente moi fácil e ao mesmo tempo moi complicado, porque é tal a trayectoria tan rica en tantos campos, no campo da poesía, no campo da dramaturgia, no campo da edición, na eido da política, onde foi diputado en 2 legislaturas, encabezando as listas pola provincia de Lugo, que non é exageración nin exceso de cariño expresar que esa admiración nace de algo objetivo, que estamos quizá sin a perspectiva histórica necesaria, pero ante unha figura esencial desas que aparecen cada 50 anos. A nivel de poesía, pois é unha das figuras, das voces máis representativas da nosa literatura. Aí están títulos como Seiva de Amor e Tránsito, bueno, en definitiva, vou ser obediente, eu son ben matado. Miguel Anxo estáme indicando que non quere, quizá, pero bueno, eu de alguma maneira son telonero da figura. Entón, pois mira, deixo entón con eso, porque quen manda, a quen temos que escoitar é o conferenciante. Entón, pois, con todos vos, Miguel Anxo Fernambello, un placer. Moi boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas a Xulio Valcárcel, que el sí que é unha personalidade da literatura galega contemporánea e ademais é amigo. Iso xa se percibe, xa se nota na maneira en que falou de min, da miña persoa. E, por tanto, Xulio, moitísimas grazas. Eu asumo, evidentemente, as túas palabras sobre o xenocidio que se está a producir en Palestina, en Gaza, particularmente, e tamén xa hai accións moi contundentes na Cisjordania, e hoxe mesmo unha comisión independente das Nacións Unidas recoñeceu formalmente, utilizando máis de 15.000 probas físicas e objetivas, que se está a levar a cabo un acto de xenocidio en Gaza. E, por tanto, non podemos nós, ninguén de nós, non podemos falar neste tempo histórico que vivimos sen nomear, sen lembrar, sen condenar o xenocidio de os palestinos de Gaza. Os nenos e as nenas, son máis de 16.000 nenos e nenas xa contabilizados con nomes e apelidos, e o número mesmo que nos dan fica curto, porque hai axencias no Reino Unido que están levando, porque o Ministerio de Saúde de Gaza dá unhas cifras, pero hai entidades que fan traballos obxectivos con nomes e apelidos. O número está xa aproximándose aos 90.000 asesinados. E, por tanto, comezamos así, claro, porque Francisco Miguel tamén diría isto. Como diría isto, permítanme que lembre aquí en Ferrol, e asumo as palabras que Xulio pronunciou sobre Foucault Buxá, sobre o Ateneo de Ferrol, sobre a Asociación de Recuperación da Memoria Histórica, e aquí está Carmen García Rodeja, compañeira en todos estes traballos longos e ás veces difíciles, non, Carmen? De loita por a recuperación de Francisco Miguel e dos outros 3 homens, compañeiros
foron torturados en Meicende, na Coruña, pararon en Meicende, na Guardia Civil, e un grupo de falanxistas que nos acompañaban, que apareceron finalmente nun momento de emoción suprema na foxa común dentro do cemiterio de Bertua. E eu quero lembrar porque, claro, Francisco Miguel era fondamente antifascista. E esa foi unha das razóns, aparte de outras que se sumaron, unha das razóns fundamentais polas quais decidiron eliminalo físicamente. Eu quero lembrar tamén aquí en Ferrol, entre tantas mulleres e homens antifascistas, moitos para mí desconhecidos, evidentemente, porque forman parte do povo, pero quero lembrar, se me permiten vostedes, a tres grandes figuras do antifascismo en Ferrol, que son figuras históricas, que son Carballo Galero, que loitou no exército republicano como tenente, a Ernesto Guerra da Cal e a Xaime Quintanilla, médico, escritor. Os tres escritores. Carballo, por suposto, Ernesto Guerra da Cal, poeta, porque emparentan ben nesa súa posición ética e política con Francisco Miguel. Francisco Miguel era republicano, evidentemente, era un galeguista. Eu dicíade a Xulio Valcárcel e a Carmen, dicíades que Francisco Miguel que non é moi sabido, que, por certo, a nai de Francisco Miguel era ferrolán, era de nai ferrolán. Sábese moi pouco, sábese, apenas se sabe. Habería que tirar polo filo. A nai chamábase Marcelina Fernández Díaz, porque o pai era rioxano, de Briones, era un industrial, un pequeno industrial, pero a nai era ferrolán. Teríamos que tirar polo filo da nai de Francisco Miguel, sería altamente interesante. E canto máis un investiga sobre a figura de Francisco Miguel, que eu procuro investigar utilizando documentación na medida do posible, non sempre é posible, mas tamén utilizando un método deductivo baseado na documentación e baseado no sentido común, e baseado na razón. Non só son contrario a calquer caste de especulación sen base real. Pero claro, Francisco Miguel era republicano, era galeguista, porque era amigo íntimo de Álvaro Cebreiro. E que isto apenas, claro, ahora mesmo hai unha exposición na Coruña de 40 debuxos de Francisco Miguel que estaban nos fondos do Concello da Coruña, ni nos sabían, un día comentei yo a alcaldesa, se tedes aí 40 debuxos de Francisco Miguel, que teredes que facer algo con eles, expoñelos e tal, a verdade que tardaban 24 meses, escasos, en facer a exposición, e están agora expostos na casa do Museo Casares Quiroga. Pero, claro, Francisco Miguel era galeguista, porque era amigo de Álvaro Cebreiro. Álvaro Cebreiro, que hai un retrato, por certo, de Álvaro Cebreiro, feito por Francisco Miguel. Son retratos do ano, a maioría deles do ano 1925, teñen un século de existencia. Uns están mellor conservados que outros. Pero aí está Álvaro Cebreiro, que é o que fai, o que escribe o manifesto máis alá, con Manuel Antonio. E Álvaro Cebreiro, que con 16 anos comeza a colaborar na nosa terra. E Álvaro Cebreiro, que fai a súa primeira exposición, porque era un artista, dibuixante, ilustrador, que fai a primeira exposición na sala de exposicións que había na Coruña das Irmandades da Fama. E Francisco Miguel está tamén nese contexto.
que ese Francisco Miguel, que a mí me parece unha figura extraordinaria xunto con Sira Alonso, agora acaba de reeditarse os diarios de Sira Alonso, titúlase Diarios. En realidade son as súas memorias, son unhas memorias, como di o profesor Arturo Casas. Son as memorias dramáticas e tráxicas, contadas ademais en primeira persoa, os diarios de Tordoia e despois rematados, escritos en Tordoia, Pedro de Carballo. Ele quiso estar perto de Berto, leváballe flores ao cemiterio, e as veciñas e veciños que ian pola noite temerosos a deixar as flores para que non nos visen os falanxistas. Ese Francisco Miguel e esa Sira, que son dous seres extraordinarios no plano persoal e no plano artístico. Sira, que agora Sira Alonso de segundo apelido Embrufau, que é un apelido catalán. En Cataluña tamén hai Embrufau, é un apelido catalán moi localizado en Lleida, pero isto é anecdótico, non? Ela era filla nada na Coruña, filla dun empresario industrial coruñés do seu tempo, non? Daquela época, pero unha muller xa interesada en un primeiro momento, e aí casa perfectamente a conexión con Francisco Miguel, non? Interesada pola cultura, interesada pola arte, pola creación do seu tempo, dúas figuras realmente excepcionais. E Francisco Miguel era tamén unha persoa, eu aí consultando autores mexicanos, tirando polo fío, falando con amigos mexicanos, a ver como vían a Francisco Miguel, el que non dá tempo a facer aquí unha biografía de Francisco Miguel, non, pero estou indo así por zonas, non? El vive en México, evidentemente, está en México con Sira Alonso, a súa muller, ali traballa moito, e entón ali en México, que o recoñecen como un gran pintor, como un gran artista, como un gran creador, pois a maioría da xente que o coñeceu ou os netos, pois din que el tiña no plano político unha tendencia libertaria, o cal tamén me casa moi ben, porque outro amigo de Francisco Miguel era Luis Uizzi, que foi asesinado en Pastoriza. Se Francisco Miguel foi asesinado o 20 de setembro de 1936, Luis Uizzi foi asesinado en Pastoriza, Arteixo, o 20 de agosto. Luis Uizzi era amigo de Francisco Miguel. Luis Uizzi era militante de Izquierda Republicana, era presidente de Amigos de las Artes Nuevas, daí tamén ese instinto de vanguarda que presidía o interese creativo de Francisco Miguel e dos pintores coruñeses daquela época, tamén José Villaverde Velo, e pertencía ao Centro de Estudos Sociais Germinal. Foi o fundador, Luis Uizzi, que era unha personalidade como artista moi especial, foi fundador do primeiro cineclub que houve na Coruña. Por tanto, Francisco Miguel, que con 20 anos, Francisco Miguel crea unha librería na Coruña, librería de arte que está na Rúa Real, creo que é no número 6, que nace na Praza de Ourense, no número 4, na Praza de Ourense, nunha casa que xa non existe. E ainda así, a cidade da Coruña, a mí temos que insistir, pois ten que rendir un tributo físico a
casa xa non existe, hai que facer algo que lembre, porque estamos diante dun dos grandes artistas da renovación da pintura galega contemporánea. E todo comeza con este libro. Todo comeza o noso coñecemento e a nosa acción posterior e inmediata comeza con este libro que se titula Entre vanguardias, Francisco Miguel, pintor gallego e mexicano, 1897-1936. É un libro publicado polo Consejo Nacional para a Cultura e las Artes, para a Cultura e las Artes de México, polo Instituto Nacional de Bellas Artes mexicano, polo Museo Casa Estudio Diego Rivera e Frida Kahlo, que foron coñecidos enemigos de Francisco Miguel, e polo Círculo de Bellas Artes de Madrid, que dirixía naquela altura propouse como non da primeira exposición en España que tivo lugar en Madrid, César Antonio Molina. Unha primeira exposición retrospectiva, non moi completa, porque non se puderon axuntar, reunir as mellores obras de Francisco Miguel, pero había obras moi interesantes que despois tamén ten lugar no quiosco Alfonso da Coruña, e aí remata. Pero comeza todo con este libro publicado en México, porque aquí aparecen os diarios, a primeira parte dos diarios de Sira e Alós, das súas memorias, da mostra realista da paixón e morte, asesinato de Francisco Miguel e da loita que ela leva a cabo. É unha epopeia e son unhas memorias que nos estarecen. A súa lectura resulta pois arrepiante en moitos dos seus tramos, polo realismo, pola calidade literaria. Estamos agora xa, podemos dicir que hai agora 5 ou 6 contos máis que o profesor Conrado Herranz descubriu en México. Estamos diante dunha escritora cunha vontade de estilo e cunha forma de narrar que nos deixa realmente a todos pois conmovidos. Francisco Miguel foi director da revista vanguardista coruñesa Alfarra, unha das revistas de vanguarda no seu momento. Estamos a falar dos anos 20 a nivel europeo. A revista Alfarra era unha auténtica xoia, e ele chega a ser director artístico desta revista, que teño que ir recortando porque tampouco quero utilizar moito tempo. Francisco Miguel, que tipo de pintor, que tipo de artista era? Ele ten unha formación clásica, vese nos debuxos que algún crítico mexicano fala de la línea virgen, porque os retratos de Francisco Miguel que hoxe se exhiben na casa Museo Casares Quiroga, apreciamos neles esa capacidade de establecer un trazo e unha liña pura, de virxe, como digo o crítico mexicano, que nos conmove en si mesmo. Se aí hai esa formación clásica, ese dominio do debuxo, do trazo, da representación, na cal Sira, a súa muller, que o seu grande amor, porque dos 40 debuxos eu coido que entre 12 e 14 no título leva o nome de Sira, pero que hai outros, pois hai muller dormindo, eu mira ben o pelo e é Sira, non? O sea, que é unha homenaxe a súa muller. E formación clásica, e ao mesmo tempo unha capacidade
de Francisco Miguel de experimentación, de exploración, sobre as formas expresivas artísticas, ¿no? Exploración, experimentación. César Vallejo, o gran poeta peruano, que él coñece en París, un dos grandes poetas do século XX, sen dúvida. César Vallejo, cando se refería a Francisco Miguel, que, por certo, tanto él como a muller Sira Alonso tiñan un grande don de xentes. Él foi amigo de Picasso, foi amigo, como non, de Diego Rivera, de Frida Kahlo, de Siqueiros, da poeta Blanca Luz Brun, de Alejo Carpentier. Hai un retrato tamén de Alejo Carpentier na exposición coruñesa, de León Felipe, e César Vallejo referíase a él como o pintor ultraísta. Clasicismo, pero ultraísmo xa, porque é esa tensión que vivían todos os pintores da época, e el que viaxa a París, que viaxa a México, a Cuba, coa súa muller, en procura de ver, de analizar o que está acontecendo nas vanguardas que se están expresando nesas grandes capitales, non? Por que César Vallejo di que é un artista ultraísta? Porque o ultraísmo, entre outras cousas, o ultraísmo é unha manifestación, é un ismo expresivo, que se manifesta en contra das formas canónicas, das formas tópicas, que procura unha certa trascendencia no propio feito artístico, neste caso pictórico. E Francisco Miguel, pois, ele séntese desa tensión, desa tensión ultraísta. O sea, ten razón César Vallejo, que además se escribe nun artigo que publica nun xornal, ele colaboraba nun xornal mexicano, agora non lembro o nome exacto do xornal, e escribe un artigo onde cita a Francisco Miguel. E ao mesmo tempo, Francisco Miguel, ese pintor, explorador, que domina a forma, que domina a figuración, que explora técnicas ancestrais como o batik. Aquí neste libro hai algunhas mostras, este libro é unha xoia, unha xoia fotógrafa. Hai varias láminas con obras de Francisco Miguel que demostran a súa inmensa calidade como artista. O batik é unha forma de arte textil, de estampación textil. É milenaria esa técnica. Usábana na China, usábana na Indonesia, en moitos países asiáticos, para estampar telas, para estampar, por exemplo, para vestidos de mulleres, de homens, etc. Utilizaban esa técnica, o batik, compónse este termo de dúas palabras. A segunda, tik, significa gota, e é totalmente onomatopeica, non? Tik. É unha técnica de estampación sobre tela, sobre diferentes tipos de tela, que utiliza resina de cera con reserva, porque hai unhas especie de plantillas que se incorporan sobre a tela para crear as formas e tal. Utiliza diferentes tinturas diversas que van goteando e van creando, en fin, Francisco Miguel acaba sendo un verdadeiro mestre no batik. E hai unha exposición, por certo, que fai en Madrid, pois tamén vive en Madrid nunha temporada. Hai unha exposición en Madrid no ano 1925 no Hotel Ritz, en Madrid, con batiks, expón batiks só. El fixo, antes da viaxe a México, fixo na Coruña no ano 1924 unha primeira exposición no que era, e antes continua a ser, de certa maneira, o Hotel Atlantic,
no ano 1924. Ese mesmo ano fai outra exposición en Vigo. No 35, xa cando regresan ele máis ir a Oleiros, a casa, como ela denomina, da felicidade, pois tamén hai unha exposición dele na Asociación de Artistas. Como podemos continuar falando de Francisco Miguel? E hai un momento na súa obra, eu casi buscaría aquí para que vostedes vexan, ainda non hai moita luz, pero sí podemos, un dos seus cadros emblemáticos. Ben, resulta difícil agora, pois, atopalos. Sí, por exemplo este. Hai un momento na evolución de Francisco Miguel onde entronca co surrealismo, onde del recoñece a paisaxe galega, a paisaxe marítima. El ve a Coruña e ve o mar da Coruña dende Liáns, dende Santa Cruz, onde está a casa, este campo, era o que eu quería buscar aquí. Está pintado dende Liáns, non? Ainda que non se vexa a Coruña ao fondo, pero desde ali unha parte da costa, o mar, as caracolas, as rochas, está xa entrando nun mundo. Ese pintor que explora a realidade, pois entronca aquí co surrealismo dun Lubrís, por exemplo, coincidente, non? Coñeceu a Lubrís, evidentemente, claro. Na librería, por certo, na librería que el monta especializada, a primeira librería especializada que se crea en Galicia, porque só unha librería de libros de arte. E ali había tertulias, ali mantíñanse contactos. E aí monta el tamén o seu primeiro estudio. Eu non sei se o tempo xa vai avanzando moito, xullo, porque tamén queríamos convertir isto nun pequeno diálogo entre Xulio e máis eu, e todas e todos vostedes. E hai unha carta de Luis Seoane que le envía a Francisco Fernández del Riego, con isto remato, porque son tantas cousas, se un ten na cabeza sobre Francisco, a parte da documentación, tanta información que, créanme, difícil, hai que estar sometidos a un tempo, non? E tampouco eu quero dar unha lección aquí de carácter universitario, ni moito menos, non? Hai unha carta que lle envía Luis Seoane, que Luis Seoane tamén asistía en alguna ocasión ás tertulias na librería de Francisco Miguel. Claro que coñecía Luis Seoane a Francisco Miguel. Hai unha carta que Luis Seoane que se exilia, non? En un momento dado, unha carta do 1948 que lle envía a Francisco Fernández del Riego. En esa carta di Luis Seoane, o gran pintor Luis Seoane, di todo o esfuerzo de la generación anterior, refírese aos pintores galegos anteriores, ¿no? Porque nos anos 20, por influencia das vanguardas, sobre todo das vanguardas francesas, ¿no? Pois chega a Galicia, tamén Francisco Miguel incorpórase, por iso viaxa a París, ao centro, onde se están cocendo realmente unha serie de cambios. Está Picasso ali, claro. Todo o esfuerzo da generación anterior, a ellos, para marcar unas características propias, el esfuerzo de Maside, Colmeiro, Souto, pintores reconhecidos, e Francisco Miguel. Luis Seoane xa cita a Francisco Miguel para comenzar.
xa o sitúa, na primeira liña da vanguardia, buscando nuevas formas, entroncándonos con el paisaje y el arte tradicional nuestro que floreció en el medioevo, las conquistas de la pintura de nuestros días en el resto del mundo. Ese intento de que Seoane practicou sempre de ter os pés chantados na terra, como dicía o poeta portugués Miguel Torga, nos seus fabulosos diarios, publicados en varios tomos, unha obra mestra, dicía que o local é o universal sen paredes. Entón, Luis Seoane estaba nesa tradición de as formas que están na tradición, están no inconsciente, e ao mesmo tempo universalizadas, facelas universais, dende nós mesmos. Esa é unha verdadeira lección. E dille Luis Seoane a Fernández Tellero: que gran exposición se podría hacer con as obras de Colmeiro, Masí, de Souto, Laxeiro, Francisco Miguel. A valoración que fai Luis Seoane de Francisco Miguel resulta extraordinaria. Noutra carta, xa no 1952, con lo que é tamén dirixida a Fernández del Riego e con encargo de que lle faga chegar tamén a formación a Isaac Díaz Pardo, di que no futuro museo de arte contemporánea do Castro, que agora felizmente foi declarado ben de interese cultural, que hai que dedicarlle unha sala, a sala 4 precisamente, a Francisco Miguel. Tanto Luis Seoane como Díaz Pardo tiñan en grande estima a obra pictórica de Francisco Miguel. Como rematar, Xulio, para dar paso tamén a todas e a todos vostedes, calquera pregunta que poida xurdir. Eu remataría cunhas palabras propias de Francisco Miguel. En México fixo en diversas revistas tamén, na revista Alfar, porque seguía colaborando na revista Alfar, pero na prensa mexicana pois fixo crítica de arte, e tanto moi interesado na escultura mexicana vanguardista do momento, non sendo ele escultor, interesado particularmente tamén na escultura. E hai un pequeno texto del, aquí tiña varios para ler, pero o tempo non o vai permitir, un texto de Luis Miguel, a súa propia voz, digamos, escrita neste caso, localizado, que di así. Isto escrito por Francisco Miguel, un texto que él titula, porque claro, deben pedirle nun momento dado que faga unha especie de reflexión sobre a súa propia relación coa arte, e él di, hace viajero hace algún tiempo de todos los sismos. Los 30 años han despertado en mí una gran avidez de orden, experimentación y a decantación, como todo gran artista. Septentrional de origen, las grises brumas del Atlántico pulieron mi sensibilidad en un sentido de racionalismo. Una estética cálidamente sensual. Podrá encantarme en algún momento, pero nunca conmoverme. Podrá hacer vibrar mi superficie, mi epidermis, mas en el fondo profundo de mí mismo
en mi clara consciencia no hallará resonancia. Aquí vese esa tensión que él experimentaba entre o racional e o sensual, sendo él un pintor altamente sensual, ¿no? Mesmo nos seus dibuixos, nas súas representacións formais. Es por ello que mi obra más reciente y probablemente también mi obra futura se orienta francamente en dirección tan clásica, quizás la única posible, a mi tan acendrada devoción por lo que es la forma y la línea. Un continuo descontento ha ido aplazando año tras año durante 4 esta exposición de dibujos. Estas son palabras que él incluye no catálogo da presentación da súa exposición de dibuixos. Por cada nueva obra añadida al conjunto, escrúpulos invencibles sustraían 2 o más. Al fin he decidido que tal como son vayan al público, imperfectas como no quisiera que lo fuesen, frustradas casi siempre como realizaciones tan anheladas y nunca logradas, elas ahí lanzadas a vivir su propia vida, contando de una vez por todas ese vínculo sanguíneo que hasta hoy a mí las unía, el aislamiento porfiado de mi sensibilidad individualista solitaria, libres al fin, buenas, malas o medianas, gustadas o incomprendidas, independientes e objetivas. Era, ademais, unha persoa moi humilde, como aquí vemos, ¿no? Unha persoa e un artista moi consciente de si mesmo, moi situado na realidade, no coñecemento das artes, no coñecemento da literatura do momento, tanto en París como en La Habana, como en México, e con esa humildade dos grandes artistas, ¿no? Eu coido que poderíamos ler outros textos e poderíamos seguir afundando máis das 8 menos 5 casi, e eu prefiro que rematar aquí e establecer un coloquio que calquer dúbida. No ano 2015 foi dedicado a Francisco Miguel o Día da Galiza Marte. E agora a teima que temos na Asociación de Recuperación da Memoria Histórica e unhas outras persoas é que lle sexa dedicado o día, este ano é Isaac de Pardo, o ano 25, pero o ano 26, que se cumprirían 90 anos da súa morte. O 97, que se sexa dedicado a Francisco Miguel o Día da Arte Galega, porque resulta absolutamente emocionante que o recuperemos en plenitud, como estamos facendo cargo. O día 29, nun acto solemne no Concello da Coruña, entreganse os seus restos aos seus familiares que veñen de México, poderán estar presentes. Eu coido, e aquí remato, que ese acto é un acto moi importante para a Coruña como cidade, porque recoñece finalmente coa máxima dignidade a existencia de Francisco Miguel, entrega os restos á familia que despois van ser soterrados no cemiterio de Santo Amaro, e é un acto histórico, é un acto histórico para a Coruña, para Galicia, por suposto, para México, que México significa como pintor mexicano, e en parte teñen razón, que para no plano internacional. Cantas veces
acontece algo así, moi poucas. Eu comparo, de certa maneira, a Francisco Miguel con García Lorca, os dous grandes creadores asesinados polo fascismo. García Lorca ainda non se recuperaron, é unha vergoña, unha auténtica vergoña, que un dos máis grandes poetas da humanidade, o deu da humanidade, dramaturgo, artista, como poeta, non digamos, e aínda non sabemos, aínda non se recuperaron os seus restos. Francisco Miguel, un dos grandes pintores da vanguarda galega, que agora recuperamos un plano simbólico, pero tamén material, e sobre todo nun plano cultural, para a historia de Galicia, definitivamente, para sempre, para a eternidade, de Bertoa á eternidade. Moitas grazas. A verdade é que, se usando un termo físico, acabas de trazar un retrato exhaustivo, moi atinado nos seus trazos, na súa profundidade da figura que hoxe homenaxeamos. Evidentemente, os mortos non son porque perderon a súa sustancia física, perderon o seu corpo, perderon os seus órganos. Os mortos non son, pero están. Están mortos, pero están. De feito, para nada importa que Rosalía de Castro este morta, porque a Negra Sombra ten o mesmo significado, senón maior. A obra de Francisco Miguel sigue vixente, sigue actual, sigue viva. A min conmoveume moito, portanto, a morte nese caso non afecta, non muda unha vírgula, non muda un punto das obras que deixamos. En este caso, pois, a obra de Francisco Miguel acabará por recuperarse na súa dimensión que merece. A min conmoveume moito este detalle que comentabas de que pola noite iban a levarlle flores ao cemiterio de Bertoa, e tamén hai unha escena nos diarios de Xira Alonso, no que ela anduvo preguntando nos cuartéis da Falanxe, nos cuartéis da Guarda Civil, que pasara co seu home. Ali recibía evasivas, burlas, sorrisos irónicos, desprecios. Conta o malestar, a repugnancia que lle causaba ir falar co gobernador, que ademais era comandante da Guarda Civil, un tal Florentino Vallés ou algo así. En definitiva, hai esa escena na que da Casa da Felicidade pasa ao Templo da Desolación, métese no mar, é unha escena tremenda das memorias dela, métese no mar e chora, e mestúranse as vaguas coas ondas do mar. Gracias á Asociación por a Recuperación da Memoria Histórica, ahora xa Xira non tería que entrar no mar, xa tería un lugar onde lamentar. Entón, Miguel Anxo, tú fixeche unha gran análise a nivel da dimensión artística, pero se nos podes botar un poquinho de luz sobre, porque parece, ainda que eses represores non lle facía falta ninguna buscar excusas, pero quen estaba detrás? Por que matan esta persona? Pois, eu quería dicir tamén que a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica a min pareceme unha institución exemplar, é algo, en fin, son máis de 1.700 exhumacións as que leva feito a Asociación da Memoria Histórica, non? E quero tamén recoñecer o traballo, o empeño, a enerxía de Carmen García Rodeja, a presidenta en Galicia da asociación, porque sen ese traballo non habería a pouca dignidade que hai. Falas da Casa da Felicidade de Xulio, que ainda non foi recuperada polo Concello de Oleiros. A casa está aí. Esa
cultural emblemática, forma parte da historia de Galicia. A casa de morou un dos máis grandes artistas do século XX. Que tremendo, o desleixo e a falta de a penuria cultural que ás veces se percibe. Sei que o Concello de Oleiros mercou dúas obras, creo que ten dúas obras. A obra de Francisco Miguel, unha boa parte, a súa maior parte está en México. Unha parte ten a familia, outra parte está en coleccións privadas. Os grandes coleccionistas mexicanos do momento mercaban obra de Francisco Miguel porque era moi boa. E inauguraban unha exposición e aos poucos minutos vos tiña media exposición vendida. Entón, hai que facer un gran esforzo. Sei que hai un proxecto de levar a cabo na Coruña unha gran exposición retrospectiva, e aí hai que contar con México, con a Embaixada de México, con o goberno mexicano, que eu agardo que o fagan, non? Te preguntabas, Xulio, como era Francisco Miguel? O tema da desaparición, da morte, do asesinato, sí, que parecera que a súa figura social non tuvera sí, explicación para un asesinato, xa sei que... Claro, Francisco Miguel en Llanos a él chamábanlle o mexicano. Chamábanlle de forma despectiva o mexicano. Francisco Miguel era unha persoa moi elegante, na súa fasquía. Non significa elegancia vestir con roupa cara, era unha persoa cunha presenza, proxectaba, que era motivo de envexa tamén. O mexicano este que é republicano, pintor, e pinta ben, no? E o falanxismo, a ignorancia levada ao extremo, no? E o cultivo do odio como unha forma de manifestación de política, pois ele foi o obxecto. Si Alonso dá os nomes e apelidos, sabese perfectamente quen foron os asesinos. E entón, eu coido que a súa figura e a súa estampa persoal pois provocaban na sociedade do seu tempo pois un efecto de envexa, esa envexa amarela, esa envexa dura, non? E esa foi unha das razóns, non aturaban a súa presenza. O gran artista, porque xa reconocían que era un gran artista, xa a voz xa se correra, xa se sabía, e como pasou en tantos, porque a Luis Uizzi tamén o mataron, a poucos meses de diferenza. E Luis Uizzi era xastre de profesión, pero tamén era pintor. Como mataron non mataban aos mestres, aos poetas, aos escritores, aos sindicalistas. Claro. E mesmo con ele a Juan Boedo e Andrés e Pedro Pinilla. Juan Boedo, Andrés e Pedro Pinilla, pai e fillo, que eran oreiros. Ese comentario de que pudo ser para a celebración do Alcázar, da toma do Alcázar, como unha especie de festa sangrienta por esa victoria. O que se sabe é que a Guardia Civil, os números da Guardia Civil que participaban nas como chaman, racias, que participaban nos asesinatos, pois, e os falanxistas que se ofrecían a colaborar,
pois ían médicos, ían rodeos, de aí as torturas, de aí a... Facemos un día despois, claro, na autopsia, non sei se é correcta a autopsia, na análise dos restos, demostrase que na análise antropolóxico feito por especialistas, demostrase que non, porque pensábase, porque Sira Alonso tivera noticia de que lle partiran as mans, como fixeron, por exemplo, con Víctor Jara, que aí sí que está demostrado, non? Na análise non dá que lle partiron as mans, bueno, que esmencellaron a cabeza, sí, non? E apareceron restos de balas tamén e tal, pero que foi torturado, sí. Eu coido que as mans levábanos presos e atados, e entón, de aí que o crego Narciso Coello de Portugal, que, por certo, tamén aí hai que contar, son anécdotas, pero explican moito. O crego de Bertua, naquela altura, Narciso Coello de Portugal, apareceron os cadáveres nunha finca, Campo de Morgade, que isto tamén o conta así. Este libro hai que lerlo, porque é fundamental na historia de Galicia. Apareceron os cadáveres e o crego ocúpase de soterralos nunha fosa común no cemiterio de Berto. E sabíamos, porque no ano 2000 eu xa estaba escribindo un artigo que publiquei na Voz de Galicia naquela época, o primeiro artigo que se publica sobre Francisco Miguel, e que lle fixen asinar, porque foi unha homenaxe que dixemos que lle fixen asinar, tamén publicamos como manifesto, a Xan Fraga, que era o presidente da Asociación Cultural de Galicia de Carballo, e a Manuel Facal, porque Narciso Coello de Portugal dalle sepultura digna, e encárgalle a un carpinteiro de Berto, a un tal Serrano, que confeccione 4 caixas de madeira, por lo menos 2 delas, Carmen, cobertas con tapa de cristal, as 4 con tapa de cristal, que eran costosas. E quen pagou as caixas? Os vecinos, a xente máis humilde de Bertoa, puxo dinheiro. Narciso Coello de Portugal, o crego, fixo unha colecta, e a xente máis humilde e máis pobre puxo dinheiro para as caixas, para pagar que non mercar o cristal, para as tapas, non? E pagarlle ao carpinteiro, que además coido que te cobrou simbólicamente. E ao crego, que isto sabe de pouco, pero non se sabe, os falanxistas de Berto de Carballo, sabendo que os enterrou con caixa dignamente, unha sepultura digna, e deronlle unha malleira que casi o liquidou. Por iso, agora, a Asociación de Memoria Histórica e os que nos sumamos, pois traemoslle unha homenaxe de reconhecimento a Narciso Coello de Portugal, ao crego de Berto. Foi moi valente no seu momento. Sí, se hai algún comentario, pregunta, alguna observación que queramos fazer ao conferenciante. Pero no caso de Galicia en particular, porque sempre van a cementerios, hai unha repugnancia, non? A enterrados de igual manera. E nos cementerios poden estar en un lateral, en unha parte e tal. No mellor dos casos,
sei, pois, o Folla de Paz, o alcalde pedáneo, así, pide que lle fan unha caixiña, por lo menos enterrados en terra. Por exemplo, no caso de Fonsagrada, foi terrible, porque foron enterrados de mala maneira, desnudos, non se taparon o sol, é unha cosa horrorosa. Pero, sin embargo, me permitides, foron enterrados un no colo do outro. Foi maravilloso. Estaban pegadiños, un collidinho ao lado do outro. Foron enterrados polos vecinos, que daquela eran niños. E polo menos que estuveran recollidinhos os outros, porque hai algo que repugna moito. Enterrados desnudos e tal. Entonces, normalmente se fai unha caixa, cada zona. Pero este caso é un caso extraordinario. Porque eran unhas caixas que xa estaban feitas, pintadas, con enganches de ferro, incluso cubertos de... E nós, claro, quedamos absolutamente sorprendidas porque dixemos, isto non pode ser que estén enterrados desta maneira. Pois efectivamente eran eles, porque efectivamente pareceron, bueno, logo o análisis sobre o forense xa demostrou que eran eles. E un pequeno comentario, se me permites. A ver, foi tan horrible o que pasou que moitas veces decir que os mataron e os torturaron como que non mostra, o sea, non mostra fotográficamente o sucedido. Entonces, a veces, se intensifica o maltrato contando cousas que forman parte un pouco de darlle máis forza e máis intensidade, porque moitas veces oímos de unha persona que mataron, que lles cortaron sus partes, se meteron na boca. É moi habitual que se diga, que seguramente non é verdad. A maldad era simplemente matalos, torturalos e facerles sufrir tanto. Entón, eu creo que a Francisco Miguel efectivamente pasa eso. Cortaron as mãos non se cortaron porque despois aparecen os dedos, aparecen as falanges, aparecen os metacarpio e non aparece signos de trauma. O que si for aparece o que foi disparados, en concreto aquí detrás, e había, bueno, restos de masa encefálica. E parece ser que tamén, no caso tamén o digo como unha novedade que me enteré outro día, e fun as fontes que era Francisco Echeverría, que é o antropólogo forense máis importante do mundo, que fixo a sumación de Víctor Jara. A Víctor Jara non lle contaron as mãos, pero sí las machacaron. Iso aparece na sumación, aparece todos os destrozados. O sea, que aí a exhumación demostra que efectivamente se ensañaron ademais con el vivo morto chamamos. Pero bueno, sí. Despois a antropología forense nos demostra ese dolor, porque ver un corpo como os que vimos con estos de golpes na cabeza, das balas, xa, iso é terrible. Sí. Vou contar, se me permiten, porque hai moito equívoco aquí, non? Falando das cunetas. Os corpos non aparecían nas cunetas. Hai un poema de Pimentel que se titula Cunetas, non? Os corpos, cando asesinaban as persoas, os republicanos, deixábanos no centro da estrada. Deixábanos de forma perpendicular na estrada. A mí isto dixeronmo varias persoas que os vían, claro. Entre eles, que como dixo, foi Isaac Adoa. Deixábanos no centro da estrada. Outro. E as primeiras camionetas que pasaban, os primeiros coches que pasaban, o que repartían leite, o que levaban tal, topaban cos cadáveres no centro, paraban, baixaban e apartábanos para as cunetas. Esa é a verdade. Porque, ademais, claro, por que o facían así? Para que a xente os soubese e os vise. Non ten sentido ocultalos nas cunetas, non? Eran apartados normalmente con moito cuidado
e con moito respeto polos traballadores madrugadores, non? que ian polas estradas, sexan labregos que ian traballar, repartidores, etc. O das cunetas que tantos aparecían á vista. E no caso de Francisco Miguel e de Juan Andrés de Pedro, apareceron nunha finca que ademais por azar eu localicei a través dun familiar que tal, dun rapaz que o seu avó pois era fora propietario da finca. Foi o primeiro que os viu ali, non? O que fora avó de Tucho Camane, do pintor, non? E apareceron xusto na esquina, nunha esquina que dá ao norte dunha finca. Ou seja, que toda a xente que pasase por ali, porque había un camiño que agora xa non existe como tal, ainda hai un pequeno resto, ¿no? Como un camiño, os vían. Pero o das cunetas é un pouco un mito espacial, non? Ben, pois eu coido que estamos moi ben de tempo para dar xa por rematado isto. Moitas grazas pola súa atención.